Loita danos moita enerxía para saltar, brincar, xogar, bailar, ao rego. Os de segundo tamén teñen moita vitalidade, xa que toman moitas peras. Espera. A pera é xugosa e carnosa, tamén é moi deliciosa. Ten moi poucas calorías, pero sí moitas vitaminas. Os nenos e nenas de segundo cantarán e bailarán Que rica é a pera. A adaptación da canción Os piquiños dicen pío, pío, pío. Un aplauso. Ahora sí.